Silvereira é un pequeno taller artesanal dedicado á xoería do Concello de Teo. O briefing estaba composto basicamente por tres puntos. Un prezo axustado, que viña en relación co prezo xa axustado das súas pezas. Empregar a mínima cantidade tanto de componentes como de material, o cal influiría tamén de forma directa no prezo. E, por último, que fora un sistema optimizado para envíos. Debido á forma das pezas e incluso á forma de expoñelas, vimos que tiña un carácter marcadamente vertical. Entón, o que decidimos foi proporcionar ese volumen a unha relación 4:3 en canto a base e altura. Entón, a partir de aí, tiñamos un volumen puro sobre o que podíamos empezar a traballar. Unha vez definido o volumen, o que fixemos para darlle forma foi empregar unha malla de triángulos que se utiliza habitualmente no mundo da papiroflexia. O volumen que acadamos despois de xogar un pouco con esta malla de triángulos, démonos conta que era duro demais, para a peza que iba a conter, que era unha peza de producción artesanal. Entón, sí que vimos a necesidade de suavizar estas características, estas aristas tan marcadas ou os vértices tan pronunciados. Entón, o que fixemos foi precisamente eliminar vértices e fusionar caras buscando unhas superficies moito máis sinuosas, suavizando a peza en definitiva. Collemos o papel como material basicamente por significado, porque garda coherencia tamén cos valores que ten a artesanía, pola facilidade de producción e polo prezo. Con isto todo o que conseguimos foi un embalaxe de unha única peza, empregando un único material, sin ningún tipo de elemento de unión, cola ou similares, optimizado para o envío, porque entregase en plano e a un precio realmente asequible. E a maiores, conseguimos outras cualidades, como pode ser a rigidez da caixa, da propia caixa, tanto o peche como a apertura, bastante rápido, e ganamos un factor como é a apilabilidade.